Quería agradecer primeiro, bueno, son a él, pero quería agradecer a asistencia primeiro a Conectando Generaciones, porque sen vos nada isto sería posible. Tamén agradecer a representación do Instituto por vir, a Fernando, Xosema, que non está, e a vos por vir tamén. Eu considero que esta experiencia foi unha experiencia bastante positiva, porque eu considero que non foi simplemente agarrar un bolígrafo e escribir mentras o meu avó iba contando a súa historia. Tamén sinto que plasmei os seus sentimentos, a que el sufrido durante a súa vida, os seus medos, a súa ira. Considero que foi un destes capítulos do que escribimos, algo do que todo o mundo pode aprender, porque son historias e cousas que lle pode pasar a calquera de nós. Cando eu digo isto, non o digo dicindo que só as historias de algunhas persoas valgan e de outras persoas non valgan, porque considero que de todas as historias se pode aprender e de todas as historias podemos disfrutar ou aprender cousas, porque cada historia ten as súas circunstancias, ten as súas cousas particulares e podemos aprender. Era dicir iso tamén, que foi moi bonito, porque estive bastante tempo con meu avó e descubrí cousas que nin eu mesmo sabía, estive bastante guai, pero era super bonito. Tamén desexar que durante os vindeiros anos siga facendo isto, porque é unha experiencia de que todos podemos aprender moito. Está moi ben, nada, eso de que iso. Gracias.